cruzamento cunha liña de tranvía, proximidade dun paso a nivel, ponte móvil ou cargadoiro, ou a proximidade dun paso a nivel ao lado dereito. Ui, aí se me fastidiache. Buf. A ver, esta Vale, é pois- moi No, complicada. esta sei, vou dicir de final. Esta suspéndela. Vale, pois... Eu suspendería. Eu diría, sei que ten que ver cun paso a nivel porque hai un sinal, se non é ese, moi semellante no porriño, Sí, o pretiño de capitán tal. do Rayo Vallecano. Pero claro, aí dúas, pois Claro. vou dicir a B, proximidade a paso a nivel, ponte móvel pero a ou C tamén fala dun paso a cargadoiro. nivel, Por iso, pero non sei. O do lado dereito... Ben, Claro, bueno, que a ponte móvil tamén pode ser que tamén te pero o sexa. lógico é que para non liarnos que valga para varias cousas. Sí, non? A B, eu digo a B. Eu tamén a B. Pero que a C faime dudar, pero a B. Fai un pouco dudar, sí. Robert? Fai un pouco dudar, Robert. Claramente a B. A B. Claramente a B. Pois claramente é correcta a B. Sí, A B é correcta. Bueno, a seguinte é Non íbamos outra... tan mal, No, no, de somos verdad do 4% de momento que se xa- salva. Esta aina tamén que ten dúas raes e Sí. tres raes. Efectivamente. Según vas acercando. Aí máis. Despois, a seguinte, que indica esta sinal? A ver se a temos por aí. Ui, esta sí. Oh, Mercadoría esta tamén. contaminante para agua. Estrada irregular para vehículos pesados. Estrada prioritaria para coches de cabalos. Esta existe? Esta Este sinal existe. existe? Por Esta eso sei estamos tamén, falando... Eu sei, non vou non. dicir nada. Por eso falamos de que, efectivamente, moitos de nós non aprobaríamos hoxe Eu o xa dixo a carné, mí. porque... Bueno, habría que... eu fun profesor Ahora de autoescola na Emilia, non é que Viñamos a xofar. Me Sí. planto, B. É que unha caixa de sorpresa, Robert. Profesor de autoescola na Emilia. Eu a B. A ver, Pero non existían estas Pero sinais. no, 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 no. Sé que me sorprende, no pero había bueno. estas señais. No, Está... Eu diría... no, A parecida. ver, eu diría que... A ver. Eu creo que A ver, xa existía. eu penso que a... Eu penso que a, pero polo pode ser, que hai pode. abaixo que parecen unhas ondas, non? A Como ver, de auga, pero... a veces é importante usar o sentido común. E a Eu veces diría non. A, pero non teño nin Sí, idea. acá tamén pode Esta ser. sería A por veces sí. sorte. Porque a veces nas preguntas tú usas sentido común e parece que van a pillarte. Sí, claro, tamén. As por do iso. examen sempre van Sí, a... o do examen, sí, sí. Bueno, é que tamén pode parecer un vehículo pesado, hai carrodas e tal. E a Bueno, señal vou dicir a, redonda e veña. azul tampouco é tanto peligro, nin a tanta ver. cousa. Por Sí, iso, sí. eu diría a B, pero... No, di Bueno, o que queiras. E se non ten carné, tampouco... Que di Nicolás? Eu digo a B. A ver, a ver, Eu dixen A tamén. A, B, Eu B. Ai, ai, ai. Sí? é correcta. Toma! Eso Pues esta foi de que pode ser chiripa, contaminante para agua. Vamos a outra que esta Sí, esta será a última Esto definitiva. A ver. vai no Última. vehículo. De todos os xeitos teño que No, impugnar no, esta no, eso non pregunta. vai no vehículo. Teño que que impugnar así esta non pregunta. acertamos, señal que non pode. Bueno, xa importa. cambiaron, porque un círculo Claro, azul eso non prohíbe nada. emprega El círculo azul obrigación. é obrigación. Claro. Obrigación. Claro. Por xeu foi o que me a botou para afirmación é atrás. obligación. Que pasa Vale. cando ellos se ve aí? Vale, vale, Despois vale. le van a acusar... Pero é que eso vai no vehículo. É unha cousa rara. Xa, pero debía ser unha señal prohibido. Eu é a primeira vez Prohibido, claro. que a miraba. Se Veña, fuera a ver, prohibido, a última que está para a agua. nota. Significa é que é peligroso para Oh, agua. esta é boa, Esta. Ah, pero esta sí que me sona, de esta, velas, sí. Esta señal xa fai anos que está. O que pasa que non se ve en moitos sitios. Vale, Estaba na que indica esta señal? ostracismo. Calzada con preferencia, estacionamiento exclusivo de ambulancias ou punto de carga para vehículos eléctricos. A última A ver. non, porque eu penso que xa era previa. A ver, estou deducindo, Eu digo A. era isto en equipo. Pero Esto que non penso hai que xa era deducir, previa. hai que sabelo porque isto estudiacho. Eu esta non Tens que sabelo porque estudiache.